A Bike Series chega este próximo domingo a Pobra do Caramiñal, coa disputa da BTT de Posmarcos. Trátase da segunda proba do circuito, despois da disputada a pasada semana en Ribeira. O trazado será duns 35 km, cun desnivel positivo que acada os 1200 metros. A distancia aquí, en lugar de ser 38, baixámola aos 35 km, e o desnivel positivo ronda os 1200 metros. Sí, é moi agresivo para a pouca distancia que quizás é, pero en realidad temos a subida da Portela nos primeiros quilómetros, que, como comentan outros ciclistas que xa estuveron facendo e que xa en outras probas tamén xa se fixo, é larga pero levadeira, e sobre todo se é o principio, pois lévase moi ben. Logo percorrerán distintos enclaves típicos da Serra do Barbanza, como os Chans do Barbanza, chegarán incluso ata a Casota do Páramo e virán subindo, evidentemente, pois ao cumio máis alto daqui da serra, que é o Monte Barbanza, para enfilar de novo pola Portela hacia San Isidro. Dende o Concello da Pobra, que colabora con Arousa Neo na organización da proba, destacaron a importancia desta carreira, que ven a cubrir un baleiro neste tipo de modalidades deportivas. Ven a cubrir pois ese ámbito de deporte que non tiña nos últimos anos, non tivo prácticamente únicamente na subida a Culota que organizamos algún ano, pero non tiñan as persoas aficionadas ao ciclismo de montaña pois unha opción de participación. Sinalar tamén que como nos indicaba Eduardo, que lle parecía oportuno e nós estivemos de acordo facer as probas competitivas, non como se fan habitualmente que son rutas e tal, sino pois son probas onde a xente virá para competir e para, bueno, pois acadar o premio, evidentemente. A derradeira proba do circuito será xa o domingo 11 de novembro, coa contrarreloxio BTT de Portosín. O corredor máis regular nestas tres probas será o gañador do circuito nesta primeira edición do Bike Series.